O xurado do premio Celanova Casa dos Poetas concedeulle o galardón desta edición número 41 á compañía de teatro Sarabela pola súa longa traxectoria no ámbito sensorial da representación escénica, así como polo compromiso permanente demostrado coa veracidade, a honestidade e a autenticidade de que teñen feito gala tanto cos textos elexidos para as súas representacións como a co público, o que se teñen presentado sen máis ferramentas ou artificios cos da súa transparencia na fidedigna relación unívoca existente entre o actor e o espectador. Con este recoñecemento, a Fundación Curros Enríquez desexa valorar que esta compañía nunca renunciou ás súas orixes ourensás, por máis que todos os seus compoñentes teñan abordado nas súas individuais traxectorias profesionais propostas de traballo, non só no ámbito do teatro, senón no resto de linguaxes escénicas do audiovisual, onde non teñen senón refrendado a súa calidade como actores e actrices dotados dunha inmensa valía persoal e profesional, según sinala o xurado. Así mesmo, destaca a súa faceta como formadores e como verdadeiros divulgadores do teatro, tanto por medio das escolas de teatro nas que participan, como nos eventos teatrais que organizan cada ano en Ourense, o Fito, a Miteu ou a Moti.